O proxecto cultural Ponte nas Ondas cumpre 30 anos e vai no celebrar cunha gran xornada de radio interescolar, multimedia, en directo, o vindeiro 26 de marzo. Esta iniciativa leva 3 décadas difundindo a cultura transfronteiriza entre Galicia e o norte de Portugal a través de ferramentas educativas. Ponte nas Ondas nace en 1995 cunha emisión de radio entre escolas das dúas beiras do Miño. 12 horas de programación en directo realizada por alumnos galegos e portugueses. Erguen unha ponte radiofónica para celebrar a posta en funcionamento dunha ponte física, a que une Salvaterra e Monsao. Eu son Claudia e nos controles está Ledicia. En 2002 o proxecto céntrase na recuperación e difusión do patrimonio inmaterial galego-portugués. En 2022, a UNESCO recoñece a Ponte nas Ondas como modelo de boas prácticas na conservación do patrimonio inmaterial. Enhorabuena. Este maio despedimos aquí en Pazos de Reis, seguir en Ponte nas Ondas e ata o ano que ven. Nestas 3 décadas participaron máis de 1000 centros educativos escolares de Galicia e o norte de Portugal unidos a través da radio na importancia de preservar a lingua, as tradicións, as lendas, os xogos populares ou a música. Está claro que a maxia das ondas enganchaba antes e seguen a facelo agora. Unha experiencia que empezou en cassette e evolucionou ao podcast e que celebrará o seu 30 aniversario o vindeiro 26 de marzo cunha maratón radiofónica. Na que máis de 65 centros van a participar directamente desde 8 lugares de Galicia e de Portugal, non? Facendo unha xornada de radio, é dicir, fora das aulas, e integrando tamén elementos do patrimonio cultural inmaterial de Galicia e do norte de Portugal. E que conta xa con himno propio esta canción composta por Uxía interpretada polo músico portugués Xosé Cid. Na praia abraça uma areia deixando lembranças de outro lugar. As pontes são madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar do Brasil a Cabo Verde. Pois así nos despedimos. Grazas como sempre pola compañía. Pasen boa tarde. Volvemos ao remate do Telediario Tanto.